La misma ronda se señan, como si son 6. En la segunda ronda son... ¡Presente a Coruña! Non digas a bandeira. Vanse dar os premios do primeiro Aberto Solidario con Palestina e con represaliados. El segundo clasificado, Moisés, na conferencia sur. Di algo dos premios. Bueno, os premios de O home que vai arruinar xa directamente novos da Galiza, o gran campeón Ginés, a onde vai? Tres torneos, atención! Di aí que me entrega o trofeo. Premio. Bueno, eu me esperabas aí para te ganar a como non te. Foi un placer xogar contra todos vós e o máis bonito é divertirnos entre todos, non me importa quen gane. Este home... Vai, desmaiado.